Para mí, unha das cousas máis importantes para que mellore o galego, así en xeral, na sociedade é que as persoas acentúen máis a distinción entre abertas e fechadas, tanto no é como no. E o mellor, a mellor forma de conseguilo é que cando queiran pronunciar un E aberto, poñan a boca para pronunciar un E, un A, perdón, e pronuncien un E, e cando queiran pronunciar un E fechado, que poñan a boca para pronunciar un I, e pronuncien un E. Por exemplo, na palabra pena, para pronunciar a palabra pena, que é con un E fechado, pois poden comenzar pronunciando un I, pina, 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 e depois ir pouco a pouco até pronunciar en un E, mas xa lles queda a boca como para pronunciar un I, e entón acaba sendo un E fechado. Pina, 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 pena, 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 pena. E, o contrario, poden pôr a boca para pronunciar un A na palabra aberta, ¿no? E primeiro pronunciar abarta, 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 e ir mudando esa vocal para un E, e xa fica un E aberto. Por exemplo, abarta, abarta, aberta, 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 aberta.